Mariña e de Breixo, neno de Breixo, que se chama Breixo, que ten 7 anos. E veño de, eu son de Outes, un ayuntamiento que se chama Serra de Outes. E vivo nunha aldea que se chama Samorente de Entigas. E ali, pois, no carnaval, no entroido, fanse a filloa. Vos conocen a filloa? Sí, a filloa do entroido. Todos, verdad? Bueno, pero ali facémolas en unha pedra. Unha pedra grande, que atraen os montes, os canteiros. Ahora hai máquinas, se preparan con máquinas, pero antes era todo o pico, os canteiros, para as finiñas, para que a filloa salga ben. Vos comedes algunha vez filloas da pedra? No. Sabedes o que é unha lareira? Sí, a lareira é... E logo que é unha lareira? Quen non sabe? A ver, Borja. Que é unha lareira? Explícala a Borja. Sí, e que hai debaixo da chimenea? Moi ben. Bueno, pois encima desa lareira, con esa pedra, e despois vaise o lume por abaixo. Ten que quentar moito, non pode pasar tampouco da cana calor. E despois, mentre tanto quenta a pedra, pois facemos un moado. O moado é con hariña, huevos, agua e sal. Unha pota grande. Unha pota grande, porque cada filloa leva 7 minutos ou 8 facela. Non sale antes. E hai que ter moitas para que se enten para comer algunhas. Nós temos unha pedra que son para dúas filloas. Unha pedra así, como partida a mitad, e facemos dúas filloas que son grandes, rectangulares. E a última vez que fixemos filloa, usamos 18 ovos. Sí. Pero ti fas unha filloa, fas outra, non botas as dúas, está feita, quítala e sai alguén comendo. Nunca consigues unir unha morea dela. Nunca faz filloas. Por lo menos en miña casa. Todo non lo ve. Piden número, hai número como para non mentir. Sabedes o que é máis difícil de facer unha filloa? Non é o facer o moado. Sabedes o que é máis difícil de facer unha filloa? Non é? Non é? É un lume? É un lume. Sí. E comes moita? Sí. E que comes a filloa sola ou botas de algo na filloa? Porque se lle pode poñer... Comes tres a filloa con alguna cousa? Con fruta? E algún comeu filloa con chourizo? É que nos comemos saladas Chicas. con chourizo no medio, facemos como un bocadillo, porque podense comer as filloas con cousas saladas ou con cousas dulces. Os chourizos aproveitamos o lume que está debaixo da pedra, a ver se podemos esperar. A ver, temos aquí un... Sí, temos unhas fotos onde ides ver como é a pedra das filloas, como son as filloas. Sí. Que máis se come no entroido de menos filloas? Orejas. Rosquillas. Donuts. Bueno, eu cando era como avó, para facer as filloas, tiña que ir ao muiño con miña avó, moino trigo. E se botaba trigo. E que ese trigo era a fariña que salía para facer as filloas. E íbamos con uns saquiños, a miña avó, era con avó. E molía nunha molinera. Non podía ser un moinho do millo. Había un lesos, un moinho grande, que chamaban molinera, e salía o trigo moi finiño. Vineirábase, e daí salía así asumado. Se rogado con eso, con agua, liña, ovos. Ten que ser fino, non pode ser moi gordo, así como leite, pero máis, un poquinho máis. Hai que untarlle antes touciño á pedra, unha grasa para que solte a filloa, así que a pedra está quente, casi o touciño, e despois vais botando así, moado, finiño, finiño, finiño,
esa pedra despois cando están 7 minutos, 8, xa se empeza a soltar. Xa ela sola, xa casi non hai que meter nada por baixo. Solamente así cos dedos, así de golpe, e está para comer. Rica, rica. Porque ella mira esa morente, a lo traído, xa va por aquí ahora. Vale? Esa casa de Mariña. Chicos, mirad onde está a Serra de Outes, de onde son Mariña de Beixo. Está aquí. Outes, está aquí. Para enseñaros de onde ven Purita. De unha parroquia. Que necesitamos, o que falamos antes. Aquí está a pedra, vedela. O lume que ten moitísimo cuidado. O máis fácil é botar a filloa. A mí nunca me quema. Sí, moito. Este lume que... A veces enciendo velas y no me quemo. Sí. E que ves que vale calquera leña para este... No. Bueno, eu era que se iba a leña de carballo, de eucalipto. Non pode estar moi verde, tampouco non moi seca, porque senón quenta moito. E daquela, as filloas tampouco non salen. Pegas e non as solta. Mirad, vedes ben a pedra por arriba. Ese é o máis difícil. Facer o lume, atender o lume é o máis difícil. Aquí botase unha e aquí botase outra filloa. Con un puchero sobre os cucheros do caldo. Sí. E despois verá como é a pota. A pota de Bueno, este é o cousiño que se lle bota a pedra. Todos que estáis botando como vez aos fritos, que lle botan aceite. Pois as filloas que lle botamos é tousiño. Un pouquiño para que non sepa moito. Non máis que un pasar así un pouquinho para que Un aire. non leven gas. Son como arquillos, non sei. Aquí está... Está Purita así na cousiña, facendo o moado, vedes? Viste de unha vez? Non? É que tamén se fan na sartén, en España, en moitos sitios, non? En todos os lados non conocen nada. Pois mirad, aquí están as filloas. Son grandes, hai que dobladas. A nosa non é das grandes, pero hai pedras enormes. Escachan todas en cachiños, panchas. Fais un Non barquillo. se pode ir por aí adiante porque todo escachan moito. Podense comer quentes, podelas comer quentiñas da pedra, ou podes deixar enfriar. E para iso fanse máis gordas. Botas máis moado. E es que son gordas, despois podes botarlle caramelo, Froita. nata, un montón de cousas. Quema pastelera. Sabedes que para comer as filloas, cando facemos as filloas ali nós vivimos nunha parroquia, aquí hai xente que vive en parroquias. Vives en parroquias? Quen vive? Bueno, pois cando... e hai varias casas xuntas, non? Bueno, pois cando unha casa fai as filloas, toda a xente ven comer as filloas, e xuntase moita xente, e falan, e comen... Que? Non dá Yo frío. vivo en una parroquia. E vos tedes pedra das filloas? Aquí hai pedra das filloas en Cambre? Fanse pedra das filloas? Non cheguei, non. Obvio, non. Non se conoce moito de... Cando Purita era nova, como vos dixo, iban ao muiño. O muiño era de varias... Por aquí, vistedes algún muiño de antes, de algo? Sí. Cando eses muiños non eran dunha persona, eran de varias personas. E iban, tiñan que día tiñades vos, pero vos son muiño. Tiñamos os lunes, os jueves. Pero cando se moría de rico para a filla, non eran esos días. Era, íbamos a Noia e había molinera. Tiña que ser, fixera máis fino. Non podía ser outra máis, tiña que ser máis fina. Yo te lo hago. Sabedes outra cousa que fai moi rico Purita? A empanada de millo. Como se chama unha vez empanada de millo? Sí. De millo, non de trigo. Sí. Sí, de millo. Entón, a ver, levanten as mans. Quen come empanada de millo?
De millo, sí, de millo, de millo. E con que tomates? Con berberechos, de que tiña por dentro? Dentro, por dentro da empanada. Berberecho. Loba. Que máis? Avisa eso. Hay misión, tamén se vai de misión. Sí, es muy rico. Está todo como Pase el respecto de los medios. De verdura. Los soles de escoba de maíz. Todos estos Escoitade. Vos tedes millo. Algún de vos sabe como se planta o millo, como se recolle? Cando se planta o millo? Primero outono. No outono. Na primavera. Escoitada por ita. No outono, Recóllese. cando se planta? Ahora, en mayo. En mes de mayo, bótese. Ten que facer para sementar o millo. Que dixe que o neno arranca esa planta. Antes hai que labrar. Ahora tenéis tratores, antes era un humedor. Tiene que ser vacas. Ahora Escoitade. Sabedes que... A ver, que vos está contando por ita como se sementaba. Cando se iba a sementar un millo, pura? si vas a casa, vacas, arado é. Se levaba o arado é, outro chamaba as vacas. E outro iba atrás e ficando millo. Luego levaba un millo inteiro en madeira. Ahora como hai outro turno, ahora xa é con máquina. A chapa tamén por aí. Despois de sementar o millo, e telo o millo sementado en marca, Antes estábamos con un sacho. Dos veces. alcabe un sacho. Escoitade, alcabe un sacho. E vos tedes unha horta, Rosa. Dile a este que no Pero non tedes millo, non? Ven para acá. Dale, ven. Se lo conté a Aquí, siéntase. Desachar o millo, que facer? Por desecharlo hai que meter moito, hai que, como sale bastante xunto, hai que quitarle un poquito medio para que crezca máis. Claro, se non engorda as pilas, e despois se usa a leira. Antes cortaba, pero ahora se quita tal vez e así, follato, e rompe as espigas, e ala, un saco, e queda bien para allá. E agora, un trator para casa. E despois se cuidado, A ver, tienes mayor, por favor. Dile que pare. Hai moito que decir, pero non hai. Non hai tempo para estar moito agradecido. A ver, escoitade, queres preguntar algo sobre os filloas? Hai algo que non entendades das filloas? A ver, parece vos fácil esto. A mí no me parece nada fácil, ¿eh? Facer filloas. Nivel medio. Cando a pedra está